Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Carlos Abeledo é un gran poeta que dende a Coruña regálanos con frecuencia os seus magníficos traballos poéticos, enriquecendo con eles a nosa revista Nós, a xente do redor. Hoxe porei voz aos dous poemas que Carlos co título "Están prohibindo o canto" e "O demo" incluye no número 15 da nosa revista. Grazas, Carlos. Están prohibindo o canto. Nas nubes derramadas na silveira fixéronse sentir as badaladas. Existe un excluínte son onde os cantos se artellan. Quen nos mandou calar? Será que mudamos o mundo e muda o canto? Tal vez hai xente perversa que os manexa, que están prohibindo o canto e a súa beleza, que odian o amor á naturaleza e vannos esfolar. Pregunto, por que calan na noite os paxariños? Quen os mandou calar? O demo. Que fixen eu para merecer isto? Díxome o demo á orella, mais Deus alá non me escoitaba, ou tal vez el non oía, mais eu, que en nada non creía, pensei que o demo algunha razón tería. E dende aquela eu penso e matino día a día que o cerebro non espremo, que non existe Deus nin o demo, e non sei que aconteceu para eu merecer isto. Grazas, Carlos.